E xa por último, se Iago xa fixeche todos os... Sí? Pois bueno, por último temos a Iago, presidente da asociación Proxecto Máscaras. É unha asociación que se creou fai pouco, ademais nos temos a sorte de verla nacer. A partir de unha idea de vamos a pasar o rato, hai xente que quere dedicar parte do seu tempo a facer isto, non lo piden, nin que queren, pois oye Iago, que te parece se facemos isto, pois a raíz de unha idea de vamos a pasar un rato durante 3 meses, pois saiu o que Iago nos vai contar agora. Te voy a dar. Me encanta. Sí. Con respecto ao que dicían Juan e Alfonso, bueno, van sair ideas repetidas, da igual, deporte, cultura, sempre van sair ideas repetidas porque os que estamos metidos nestes embrollos, ao final, sempre temos algún tipo de tara que máis ou menos pois reflicte nun campo ou noutro, non? Pero o que sí é certo é que no ámbito da cultura temos un problema e é que no deporte hai unhas pautas, hai unhas regras, non? O xogo ten unhas regras, pero na cultura hai unhas intencións, logo o que se pode facer pois é outra historia, non? Entón, por exemplo, pois nese sentido ti máis ou menos tes unha idea do que queres chegar a facer, logo readaptas e o mellor o podes reaproveitar e sacas algo mellor. Por exemplo, non? O sea, casi comezando polo final. Logo da estrela do último capítulo da sitcom aquí no Ágora, en decembro, cando saímos, estábamos tomando aí unhas cervexas, fumando como cosacos, que é o que solemos facer nos do audiovisual, e había unha persoa usuaria de Aspronaga, que eu lle tiña botado o ollo, onde facía bastante tempo para que participara nalgún dos proxectos. Pero non quería, pois porque lle daba apuro, porque non se sentía capaz, porque tal, en fin, vou respetar o seu anonimato, non dicindo que é Samuel. E cando estábamos ali, a coña é que a Samuel, hostia, xa o dixemos por segunda vez, houve un momento na rodase da sitcom que tivemos que improvisar unha xornada de grabación e eu necesitaba un bulto, non? Entón, pensando nun bulto, dixen, vale, Samuel. Entón, tirei destos, mira, falade con Samuel que veña, Samuel veu, fixo de bulto durante unhas 12 horas, máis ou menos, que é complicado, e lle gustou a experiencia, incluso tivo unha frase gloriosa, que, bueno, podo poñer o trailer, que son 45 segundos, que sai aí a frase, mira, non ia utilizar o son, pero utilizo o son. Nas que se vai aplicar a reforma da lei electoral que inclúe o dereito a voto ás persoas con discapacidade intelectual. Pois non foi sin tempo. Podemos votar. Tedes que ver o link que os acabo de mandar. Bueno, como vedes, isto é unha mesa electoral. Toma, vaime grabando, nena. Que temos máis cosas que facer, por favor. A ver, veña, avancen, por favor. Ti tamén poderías ter un pouco de paciencia. Menudo Julai. E sempre ten que haber algún que dé a nota. Algúns facémoslo sen darnos conta, que conste. Ei, perdoade, esquecime o carné, non me dixeron votar. Que raro. E logo din que non hai barreiras nos colexios electorais. A ver como carallo facemos para coller a papeleta. Pois como non sei facendo maxia... Inda imos ter un lío que lle vou dar co bastón. Ben o me decía, ben o me decía. Vale, o de menudo Julai é Samuel. Cando estábamos ali tomando as cervezas e fumando, bueno, Samuel non fuma, non si, Samuel de repente me colleu así como con confianza, falando baixo, e me preguntou: Iago, si me meto para o año que viene, tú crees que seré capaz? ¿No? Entón, quero dicir, Samuel de repente probou a participar, lle dimos unha frase, viu que se podía adaptar o proceso o que el se sinte capaz de facer, logo saberemos o que é capaz de facer, lle gustou a experiencia e se quere sumar. Entón, agora, imos facer un rebobinado, que aquí é cando eu me vou rir do señor Graña. No ano 97, no marco dos
do primeiro curso que eu pude facer de audiovisuais, tiñamos un dos bloques de traballo era de facer un documental. Tiñamos que facer grupos, no meu ninguén tiña ninguna idea de que facer, e a mí se me ocorreu a idea de visitar o Centro Laboral La Mastelle, pois porque me parecía un sitio curioso, non por ningún tipo de militancia, senón simplemente porque, postos a amosar algo que non era moi coñecido, pois estaba este centro laboral nunha época na que a discapacidade intelectual pois aínda digamos que está bastante máis visibilizada agora que no ano 97, me parece interesante. Obviamente isto é unha cutrez suprema, obviamente un traballo de estudiantes, pero o interesante foi que o grupo de persoas que veu comigo, Alberto se ríe, o grupo de persoas que veu comigo ata ali flipou, porque de repente se atopou con que había un mogollón de personas, que había unha serie de procesos convencionais de traballo, cando eles o que pensaban era que se ian meter nun mundo moi friki, de xente ca que non se podían comunicar, xente ca que non podía darse a capacidade de entendimento, e resulta que non, estaban todos aí currando, tal. De feito, eu non quería que houvese voces de ningún tipo, non me parecía necesario, pero logo sí, ao final, entre un bloque e outro, pois buscábamos alguén que se animara a dicir unhas palabras de en que consistían os labores, do que facían, etc. Aquí sí que había unha pauta que logo reproducimos, e é que non buscábamos a quen falara mellor, senón que preguntábamos a ver quen quería falar, porque o interesante non é que ti vayas buscando, este va a molar, non, o sea, ten que participar quen se quere meter no follón. Vale, isto non ten maior trascendencia, xa digo que é anecdótico, pero, que por outra banda, ver traballos como os que fan na parte de encuadernación ten tela. Isto, xa digo, foi no ano 97. No ano 2008, ese señor comezou a dar a turra dice, mira, Iago, que a ver se podía facer unha curta, así como actividade, tal, non sei que. Entón dixe, vale, con isto non me vou facer rico, entón, vale, facemos a curta, pero, a cambio, eu quero ter a posibilidade de recoller ese proceso. Quero que o desenvolvemento, o método de traballo para facer esa curta, pois que teña non moitas pautas, pero si unhas mínimas pautas, non? O sea, por exemplo, unha foi a de sacar a xente das Pronaga, non? Estos son así como que sacamos sacos, pero eu falo así, sacar a xente das Pronaga do entorno coñecido, non? O sea, queríamos que isto se desenvolvera nun sitio que eles non coñeceran de nada para que non existira refuxio, porque o que nos queríamos facer era obligalos a traballar, que se responsabilizaran daquelo no que se estaban metendo, non? O sea, se apuntaron X personas, foi unha convocatoria aberta, que tamén foi algo que nos parecía absolutamente prioritario, non podíamos elixir, o sea, isto sempre se dá, nunca se pode elixir, ten que ser a persona a que se apunta a actividade porque lle ve algún tipo de interese. Se logo despois non lle interesa, pois pista, ou se molesta moito, pois facemos que non lle interese e pista. É outro tema. Pero eso era prioritario. Entón, estamos falando do ano 2008. Comezamos, en realidade, a rodar en 2010, porque necesitábamos que se deran esas circunstancias, non? Que non rompera a súa actividade, o seu calendario normal, quero dicir, que non fora en pleno mes de verán, etc. Conseguimos comezar a gravar na contorna do 20N do 2010, que non me esquecerei, porque eu tiña un concerto de Arcade Fire en Madrid, cheguei ali con unha contractura brutal despois da primeira xornada de grabación e prácticamente non me podía mirar os pés, pero estaba en primeira fila do concerto. O proceso foron ao redor de 8 meses de grabación, de aí saiu a curta Calcetíns e saiu a película Máscaras, que é o que dá orixe a todo isto. Ben, con respecto a... Vale, agora se me liei eu. Con respecto á película,
recopilando estes días información, Isabel, por certo, que non a estou nomeando, pero aquí somos dúas cabezas, eu son presidente, pero vamos, isto dunha sola persoa é imposible que saia. Recuperou Isabel este artigo del diario de cando foi a estrea de Máscaras, non? Lle fixo gracia, porque aquí, basicamente, xa están moitas das pautas, non? O sea, a minha palabra pauta gustame bastante, que logo se dan na asociación. De feito, por certo, foi Isabel en 2011 cando foi o tsunami de Xapón? En maio, non lembro agora o mes, pero máis ou menos por aquel entón foi Isabel a primeira persoa que dixo de que había que pensar en facer unha asociación para poder seguir experimentando con todas estas historias. Nesta entrevista, Marcos Pérez Pena me preguntaba nun momento determinado polas fronteiras, por se existían fronteiras no concepto documental. Esa daquela tiñamos claro unha cousa, que a xente que estaba participando quería máis, o sea, nos fixemos a curta, fixemos a película, logo fixemos unha serie de pases. Neses pases sucedía algo que boto de menos aquí, e que estaban tamén os protagonistas, non? O sea, quero dicir, hai unha voz nos nosos proxectos que a das persoas que participan nestes proxectos, e eles mesmos querían máis, porque unha vez que participas nun proxecto ves como se pode facer real, e entendes tamén algo como que pode ser tan complicado como a lógica gramática cinematográfica, que de repente non sabes por que estás grabando dende aquí de tal, logo ves montado e xa ten sentido, pois lógicamente querían facer máis cousas. E isto foi en 2013. Xa estaba enriba da mesa o feito de que aquelas persoas que estaban involucrándose con nós querían facer máis cousas, non? Xa, así que aí xa collemos por banda en serio a idea de montar a asociación para buscar fórmulas para que todo isto pudera seguir medrando. Por certo, todo isto non é que me este enrollando, que Iago me dixo no seu momento que lle interesaba moito que faláramos de como expandir un proxecto no tempo, non? Por certo que tamén daquela foi gracioso porque no ano seguinte nos pediron proxectar a película na Bienal de Arte da ONCE. Paralelamente ao transcurso da Bienal había alguén que estaba facendo unha especie de crónicas nun blog. Foi bastante sorprendente o que escribiron no seu momento a película, porque basicamente quen fora, que se supón que era dentro da Fundación 11, se sorprendeu por esas cousas que a día de hoxe seguimos facendo fincapé por traballar, que a xente se responsabilice de participar nun proxecto, que a xente asuma as consecuencias de participar nun proxecto, que todo eso obviamente se ve na película Máscaras. Ben, nos quedamos máis ou menos nos previos da asociación. En 2014 é cando formalizamos a creación da Asociación Proxecto Máscaras. Pretendíamos desenvolvela con un pouco de calma, pero resulta que en 2016, pois, da man deste señor, bueno, o sea, non deste señor, pero a imaxe neste caso esti, surde a convocatoria de cultura inclusiva e se nos ocorre por unha serie de casualidades o proxecto Un día de cine. Na curta Calcetins hai un flashback no que necesitábamos un crío para facer de Manolo, que é un dos protagonistas de Cativo. Manolo ten síndrome de Down, o sea, non atopaba un tal, un crío con síndrome de Down, collín o primeiro por banda, que atopei, así xeito literal, metino na película, quedou ben, o flashback, tal, e o rollo é que o rapaz este, o cativo este, que esa foi toda a súa participación na película, nas estreas que se fixeron despois, nos pasos que se fixeron despois, nos bolos da película, tanto da curta como da película, estivo presente e tivo unha interactuación absolutamente normal e natural co resto dos protagonistas e era parte do equipo, non? Logo, pois, se perdeu a pista porque, obviamente, tiña as súas responsabilidades no colexio e a súa vida, pero no transcurso de 4 ou 5 anos que pasaron,
cada día se lembraba máis da experiencia da película, non? Estaba en clase, aparte que el tempo é unha vena así moi menos artística, e nomeaba moito o tema de que estivera na película, participara con nós, pum, pum, pum. Entón, nos pareceu que era moi interesante que fose o gancho para facer unha cousa, intento acelerar, o gancho para facer unha cousa, que era trasladar a experiencia do traballo da película, non da película, senón do traballo da película, o entorno escolar deste rapaz, que neste caso era o Calasancias. De aí ven, aí para variar pautamos, non? O sea, primeiro, por suposto, falamos cos protas de máscaras para ver se animaban a ser eles quenes mentorizaran esta experiencia para un grupo de cativos e de cativas. Lles pareceu ben. Toda esta experiencia comezou por unha masterclass que fixemos, como sempre, quito son, como sempre, para abrir o proxecto, para que se apuntaran aqueles rapaces e rapazas que lles interesara estar en unha experiencia deste tipo, non? Entón, aquí estiveron todos os protas, aparecen por aí, vale, por aí se ve o punteiro. Aquí está falando Isabel, pero dicir, despois a cousa foi variando, non? O sea, foi unha xornada aberta para que toda a rapazada pois tivera a oportunidade de preguntarlles o que quixeran con respecto á experiencia, etc. Isto desembocou nunha historia moi tola, que foi o global do proxecto Un Día de Cine, pero que foi moi interesante pois polo de sempre, porque os que xa éramos equipo fomos todavía máis equipo. Incluso fomos sumando xente, porque rapaces e rapazas dos que participaron nesta experiencia se sumaron logo a outros proxectos, que son proxectos nos que sempre abrimos a participación a novas persoas, pero que xa traemos a todas as persoas que previamente estiveran con nós. Entón, que dicir, podemos empezar a botar contas de canta xente ímos sumando, non? Isto foi Un Día de Cine. A seguinte foi o primeiro capítulo da sitcom, e xa directamente lanzamos tamén co segundo capítulo da sitcom. Unha sitcom, todos sabemos, supoño que todos sabemos o que é unha sitcom, unha comedia de situación, ten unhas pautas gramaticales, volvemos cas pautas, e claro, eso está ben se é profesional, pode dar problemas se non é profesional, porque, por exemplo, no caso da sitcom, o lóxico é que as grabacións sexan en planos, en tomas longas, para que as persoas intérpretes interactúen entre elas, que non sexa unha construcción de plano curto de pum, pum, pum. Entón, obviamente, eso implica que ten que haber bastante sincronización entre toda a xente que participa para que os diálogos teñan unha certa fluidez, para que non se perdan as gracias, etc. Vale, o desenvolver iso foi moi complicado, porque aparte, para variar, sumamos xente. No segundo capítulo da sitcom, pois debíamos de ser como 30 e pico persoas, e no primeiro capítulo, no segundo capítulo, nunha das sesións de traballo, pois éramos 50 e pico. Entón, que quere dicir isto? Que a familia vai crecendo, non? Porque ao final, pois, que parte isto, creo que, seguro que compartimos os que estamos aquí, ao final vas formando unha familia, con toda a xente que vai participando dunha convocatoria a outra, ou dun proxecto a outro, e que tamén iso fai complicado que ás veces que se introduzan novas persoas, porque no primeiro golpe de contacto co grupo que está montado, pois dicen, hostia, isto aquí canela, non? Saber quen vai cortar aquí este ambiente para que non sexamos nosos primos, non? Os novatos. Pero non sucede tal cousa, porque no momento no que ti tes pois un conxunto de personas que levan anos participando e traballando, o primeiro que saben é que a primeira vez que les fixeron algo tamén tiveron problemas e que houve unha persona que lles axudou, que non tiñamos por que ser nós, quer dicir, os que van participando nos proxectos da APM ao final van formando os que se van introducindo despois nos proxectos da APM. Eso non quere dicir que nos descarguen traballo, porque como seguimos sumando xente, pois ao final tamén remata estoleando. Logo temos... Si, sabou. Entón, bueno, que máis dá? Vou pechar cunha anécdota rápida da última gala dos Óscars, que un dos premios o entregou Shia LaBeouf acompañado por un actor con síndrome de Down, que parece ser que fixeron unha curta xuntos aí pouco e tal, e cando estaban entregando o premio, o sobre o estaba abrindo outro actor,
Xia colocouse detrás facendo xestos como a ver, apura, ui que nervios, a ver que non es capaz, non sei que, o sea, evidentemente era un xesto de cachondeo entre dúas persoas que se coñecen perfectamente e que probablemente na rodaxe fixeron 1001 chistes, 1001 coñas vamos, que dicir, o sea, un chiste pero da veces. Bueno, pois resulta que se montou unha polémica porque hai unha parte da sociedade que considerou que Shia LaBeouf estaba a burlarse do actor. Entón, temos esa cousa complicada que é traballar con conceptos artísticos de integración, de inclusión ou de non exclusión, ao mesmo tempo que tamén temos que loitar con chegar a xente que logo vai ser espectadora, ou tanto nun teatro como pode ser nun campo de fútbol ou tal, temos o chance de quitar a condescendencia da mirada da xente que logo vai asistir aos nosos espectáculos deportivos ou culturais. E iso me parece terriblemente complicado. A primeira voz que ten que romper esa condescendencia son precisamente as persoas con algún tipo de diversidade funcional que participan nos nosos proxectos, que van a ser os primeiros que nos van a defender a nós. O sea, quero dicir, cando a min a xente me ve montándolle un pollo a algún dos participantes do noso equipo e tal, me digo, ai, que bestia eres, e acto seguido me defenden eles, e dicen, no, es que me lo merecía. Claro que te lo merecías. Vale, pois, basicamente.